entre o Racing e Ferrol e o Coveña. O resultado non lle vale o Racing, que se alonxa un pouco máis da zona de playoff de ascenso, e iso que tivo ocasións como ese disparo de Manolo. Puido gañar o Racing, pero desaproveitou accións tamén como esta de Coen, que ao final non atopa rematar.